Pontevedra dá os primeiros pasos para reformar a cabeceira da Ponte de Santiago e a súa conexión coa Rúa Serra. Hoxe a Xunta de Goberno Local adxudicou o contrato para a redacción deste proxecto. Sería a cabeza sur da Ponte de Santiago e o seu entronque con esta zona de vivendas sociais da Rúa Serra, que vedes aí, incluso a entradiña esta, cara á zona onde está, onde estaba antes aquel quiosco de Kogami que quitamos, pois un pouco mellorar tamén aquela zona que agora está un pouco necesitada de actuación de mantemento. A intención do Concello é levar adiante unha actuación integral que mellore a mobilidade e a accesibilidade da zona, incluindo o acondicionamento da parcela de 800 metros cadrados situada entre os edificios da Rúa Serra e da Avenida de Bos Aires. O espazo foi cedido polo Instituto Galego de Vivenda e Solo o Concello o ano pasado. Porque, como digo, esta é unha zona que levábamos tempo querendo tratar, pero que estivemos á espera tamén de recibir a cesión deses terreos interiores, adecuar toda esa zona de estancia. Eu creo que vai a mellorar moito a calidade de vida dese barrio e, sobre todo, desas vivendas, non? Estamos vendo con eles, como digo, a maneira de tratalos, como facelos ben accesibles e que a zona de estancia sexa agradable para eles. A proposta deberá contemplar a corrección dos problemas de mobilidade que existen nesa zona. Así as cousas non están previstos cambios no tráfico. Arredor da rotonda da Ponte de Santiago, esa cabeceira sur, vedes que os pasos de peóns fan certo zigzag, non están ben enfrontados, pola parte xa metida na ponte hai certo problema de accesibilidade incluso para poder cruzar aí os peóns, non hai zona de cruzamento e hai unhas viandas como que impiden ben a mobilidade. O estudo adxudicatario conta cun orzamento de 15.000 euros para elaborar a súa proposta. Terá que facelo ademais nun prazo de 6 meses.